Pois vámonos ao Resurrection Fest. Leticia Sabater, dalle aí! Que pasa? Como estades a pasar? Sí! Non se escoita! Sí! Veña, van saír as hamburguesas! Non vos esquezades de traer metálico! Preparad as carteiras! Que me mandaría vir ao Resurrection Fest? Vou me encher a sacar pelos da food truck, co que me custou sacar os piollos de Ortigueira, Dios mío. Iso sí, a 50 pavos a hamburguesa, poume forrar. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¡Qué porcallados baños dos festivales! Dios mío, qué asco. A ver, eu entendo que é difícil mexer por dentro facendo así, non? Pero é que eso... Ostras, parece que entraron a sulfatar, ¡Qué asco, por favor! Carallo, que é así tubo, chaval, que se me puxo aquí ao lado, O da food truck. Tamén chamarlle food truck como hospital hasta me parece feo, food truck. Pero bueno. Hai xente que colle o chiste con retardo, pero non pasa nada. Bien. Compañeiros! ¿Qué pasa, compañeros do metal? ¿Qué? Quedad aí. ¿Qué queredes? Se queredes comer de pinga, vinde a casa do Cinda, ¿Qué pasa? Buenas noches. ¿Usted que é o dueño do food truck? Tranquila, señora, agora me fago unha foto con vostede. Vostede. Grazas a vostede, a xente como a vostede mantense a cociña tradicional. Sabe, eu aprendín de cociña con mulleres como a vostede. Como a vostede, como a quen? A boas! Dar unha samanta de hostias que vas chegar ao escenario ti solo voando, Con o tío que te fixo. Tranquila, señora. Que abuelas ni que cona. O heavy non é violencia. Coita, ti aí que vendes, que van todos os heavies aí ao teu chiringuito. Que lle das? Hachas, calaveras, sangre, que lle das? Que lles vou dar? Vendo smash burgers. Smash burgers. Smash burgers. Non me jodas que montou outro partido Yolanda Díaz. Smash burgers. No. Era o que me faltaba. Tranquila. Smash burgers son hamburguesas de toda a vida, o que pasa que os fago a metade de grandes e cobros o doble. É un win-win. Win-win. E por que lle chama win-win? Vale, porque os enjañas como a chinos, a mellor. Win-win. Que non. Win-win. A ver, abuela. Teño... Desculpe, señora. Teño 85 restaurantes en todo o mundo. Cree que os teño por guapo? No. De verdade que no. No. Pois eu non entendo nada porque eu pensei que o produto que eu vendía aquí que era o produto que máis lle gustaba a chavalada, pero vexo que... O produto que vende vostede? Sí. É vostede que vende? Caldeirada de rape. Caldeirada de rape. Hombre, a que non lle apetece unha caldeirada de rape? En medio dun concierto heavy non me dá gosto. Pero... Eso baixa. Pero vostede non ve como baila esta xente. Se van que caldeira de rape van meter a culler no ollo. Pero a eles gusta o metal. A ver, señora. A eles que xente gusta o metal, que eles din. O metal. A ver. O público dos festivais come o que lle botes, iso é certo. E comen como os porcos na pía, Sí, come. Pero vostede cree que coa borracheira que levan distinguen unha hamburguesa dunha roda de tractor? Home, ao entrar ao mellor, no, pero ao salir teñen que distinguir,
Eso. Págame caso, nos food trucks o de comer é o de menos. Xa pode tirar a caldeirada toda polo váter, Que señora. estás dicindo ti, mona do carallo? Ti probaste esa maravilla que teño aí? Nin probei nin vou probar. Eu son comífobo. Que é que? Comífobo. Que é? Que como de todo menos comida. Ah, pero eso non se lle chama comífero. Ah, non? Como se lle chama? Gilipollas. Chavales, ¿qué tal? ¡Ey! Probad esta caldeirada de Rappi y de Flipar, está espectacular. ¡Ey! Fale con eles, fale. A ver se os convence. Pase, fale con eles. Non son de Rappi, a mellor. Non son de rap, son máis de rocky. Ai, perdón, que che dei na juevada Sí, toda. efectivamente. A xuventude allá está perdida de todo, eh? Pero vos sabedes o que levan estas hamburguesas? Sabedes o que levan? Levan clenbuterol, salmonella, pesticidas. Vete que son tontos, eu vine para... Coño, que clenbuterol, salmolena e pesticidas son os cabezas do cartaz do festival. Con luces, anormal. Ten menos luces ti, con sótano de Andrea Bocelli, hombre, non me jodas. Sabe que lle digo? Non entendo nada. Que pa forrarme cheganme de sobra as luces que teño. Aparte, un pouco vai ver como fan as cousas os influencers. Veña, rapaces, agora veñen as hamburguesas. E lembrade, se queredes comer de pinga, vídeo ao lado do de Casa do Sinda. Por aí non, No Dios, que te fixo? Que me queres roubar o eslogan? Ti sabes o traballo que me dou a min coller o eslogan ese que tuve que chamar a Arde Bogotá para que me fixera? Bona! Réndase, señora! Réndase! Comer de pinga, ni comer de... Pa vender toda esa caldeirada tería que ser vostede unha celebrity. E aquí a única celebrity que hai son eu. Ai, ti eres a celebrity. Pero ti quen te crees que eres ti? Que eres ti? O cantante de ACDC ou quen carallo eres? É Brian Johnson. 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 O do champú, Johnson. Non do Sinda. Johnson & Johnson. Que non, que eu... No pican los ojos. No. Señora, é o cantante do grupo ACDC. Easy Dizzy. Este é o cantante. E que pasa? Que en ACDC non hai un buenos días, unha educación, unha cultura ou que pasa? Perdone, señora. Buenos días. Perdone, señora. Brian Johnson, encantado de Ai, conocerlo. o que acabamos de descubrir, Dios mío. Que pasou, Brian? Desorientaste, esto mellor. Que va? Vin polo cheiro. Que vin polo cheiro. Que che? Non me jodas que conoces a caldeirada. Caldeirada de rap, de verdad. Sí. Conoces a caldeira? Claro. Non sabes o significado de ACDC. Ni idea. ACDC, a comer de caldeirada. Ostras, e eu pensando que xa non quedaban heavies, Claro que sí, señor. Brian, espera que che trae outra cun hombre. Sí, señor. que maravilla. Brian, por que non comes mellor unha hamburguesa do meu food truck? Eu quero caldeirada. Non? É caldeirada ou non hai? Son hamburguesas de Angus. Que é Angus? Que é Angus? Son hamburguesas de Angus. Sí. Que Angus? Que son hamburguesas de Angus. Ai, sí. Demóstrame que son. Non demóstrame ti que non son hamburguesas Me de cago Angus. en la... ¡Angus!
viernes. Señoría, no tengo más preguntas. Gracias. Caldeirada para todos. Invito eu. ¡Venga! No, remata. ¡Vamos! No. ¡Vamos todos! ¡Sí, señor! Ahí está. Pasó, hombre. A ver, hombre. Kikiriki, ¿qué fue, hombre? Pasó, ¿no? ¿Tú no decías que te gustaban muchísimo las hamburguesas? Sí, claro. Pues ahí estás. Vas a hinchar a comer nelas. Venga.